O paro baixa en 13.037 desempregados na evolución anual, pero sube na evolución mensual en Galicia. Na barbanza, o paro sube en todos os concellos no mes de outubro. Galicia pechou outubro cunha caída do paro registrado do 6,55%. Conta con 13.037 persoas menos en situación de desemprego con respecto a hai un ano, o que sitúa a comunidade en niveis de hai oito anos, encadeando 4 anos consecutivos de caídas no mes de outubro. Neste período, dende outubro do 2013, un de cada tres persoas abandonaron as listas do paro, sumando 82.322 persoas menos. Ademais, a baixada é constante dende novembro do 2013, dende hai 4 anos. Co toca a directora xeral de empleo, sinalou que os datos ratifican que o contexto económico e laboral en Galicia seguía ser favorable ao baixalo paro. Crecen as afiliacións e as contratacións na evolución anual. O desemprego cae en todos os sectores liderando o descenso á construcción, seguido da agricultura e a pesca e a industria. Descenden os colectivos prioritarios cos que traballa a Xunta, menores de 30 anos, parados de longa duración e mulleres. Asimesmo, paro vais a nas 4 provincias, en nas 7 grandes cidades. Pois en, en Galicia, no en, en mes de outubro, contamos con 13.037 persoas menos que hai un ano. Isto supón un descenso de un 6,5%. Por tanto, neste caso, en, en Galicia, contamos con menos paro, contamos con un maior incremento das afiliacións, en termos interanuais, de máis de un 1,8%. Crecen tamén as contratacións a tempo indefinido. Esa, ese incremento das contratacións é de máis de un 19%, un dato verdadeiramente importante importante e tamén crecen as contratacións a xornada completa. Por tanto, todos estes datos salientan que estamos no camiño da recuperación, no camiño da, do mercado de traballo que se va, que se va consolidando e que está mellorando día a día. Todos estes datos eh, son impulsados por as políticas activas que estamos a cometer, unhas políticas activas na que o goberno galego pretende a creación dun emprego estable de calidade e, sobre todo, garantir e mellorar as condicións de traballo e incrementar o benestar dos nosos cidadáns. Neste senso, o paro como que coñecemos hoxe, podemos alientar que hai un... O paro vai son a evolución anual, pero sube con respecto a setembro. Porén, é a menor subida registrada neste mes na serie histórica dende 1996. A secretaria Seral de Emprego afirmou, por último, que a vista destas cifras e a última enquisa de poboación activa, o mercado laboral en Galicia segue mellorando polo que asegurou que a comunidade autónoma avanza cara ao reto fixado para 2018, a creación de 17.500 novos empregos e pechar o ano coa tasa de paro no 14%. Para isto lembrou que as políticas activas de emprego seguen sendo unha prioridade para o goberno galego, co obxectivo de incrementar o benestar dos galegos e galegas. Deste xeito, o orzamento do 2018 destina ao eido laboral 135 millóns de euros, co foco posto nos perfis profesionais que se necesitan na nova industria. Para os programas dirixidos a fomentar a contratación de desempregados e mellorar as súas condicións laborais, 65 millóns de euros. É importante salientar que o investimento que faremos no ano 2018 135 millóns de euros para formar e capacitar os de persoas desempregadas aos novos perfis, adecuarlos á necesidades do tecido empresarial e adecuarlos tamén á necesidades da nova industria. Sumaremos tamén 65 millóns de euros de investimento para, para fomentar a contratación tamén das persoas desempregadas. Por tanto, todas estas políticas, como decíamos, vendando estos pasos e permiten apoyar os datos que mensualmente imos coñecendo conhece, no mes de outubro en comparación co mes anterior é decir hai un incremento do paro incremento é habitual en todos os meses de outubro pero é un dato importante é o menor incremento dende toda a serie histórica Por tanto é un indicador máis de que as cousas van mellorando O paro tamén medrou no mes de outubro nas comarcas do Barbance, Muros, Noia, onde hai 259 desempregados máis. O número de desempregados é de 6.537 persoas. En Boiro, o paro aumentou en 61 persoas. Hai 1.251 desempregados neste Concello. Na Pobra do Caramiñal hai 535 persoas na búsqueda de emprego, 30 máis que o mes anterior. En Rianxo aumentou en 3 persoas, hai 743 desempregados. En Ribeira hai 1521 desempregados, 19 máis que en setembro. En Carnota o número de desempregados é de 243, 17 máis que o mes anterior. En Muros hai 518 desempregados, 39 máis que o mes de setembro. En Lousame a cifra do desemprego sitúase en 177 persoas, 15 máis que no mes anterior. En Noia o paro subiu en 31 persoas. Hai 769 desempregados neste Concello. En Outes son 350 os que están na búsqueda de emprego, 27 máis que no mes anterior. En Porto do Son hai 430 desempregados, 17 máis que o mes anterior. En Dodro son 213 as persoas que están na búsqueda de emprego, 10 máis que en setembro. En Padrón o paro aumentou en 6 persoas. Hai 587 desempregados. En Vila García hai 3.577 persoas na búsqueda de emprego, 118 máis que en setembro.